En colaboración cidadá. Pois poñede aí o ollo que seguro que entre todos, entre todas, hai que dar cos culpables porque non pode ser. Bueno, 8:06 da tarde é a pregunta eterna, señoras e señores. Paga a pena pagar un seguro de decesos ou mellor pagámolo enterro o contado cando toque? E claro, Rocío, a pregunta é atrevida e a resposta ademais vai ser depende. Depende de moitas cousas. Por exemplo, da cantidad de familiares que inclúa o seguro, do tempo que pasa entre que contratas o seguro e chega o momento da morte. Claro, non chega o mesmo. Pero nós hoxe imos dar as matemáticas igualmente. Sí, hoxe sacamos a calculadora. Moi atentos porque estivemos nunha funeraria onde nos din que un enterro, ou así básico, pode nos custar uns 6.000 euros. E despois tamén estivemos con Carme. Carme ten 89 anos, é veciña de Miso, no concello de Ames, e di que ela leva máis de 50 anos pagando ese seguro de decesos. Ela está moi contenta, por qué? Porque cando morreu o seu marido e cando morreu o seu fillo, fixéronse cargo absolutamente de todo. Ela o ano paga alrededor duns 300 euros por dúas persoas. E claro, se botamos contas, pois nestes 50 anos xa lle saiu máis caro que pagar o enterro o contado. Pero Carme di que ela dalle tranquilidade. Nos hoxe facemos a vosa pregunta. Que elixiríades? Falemos do prezo da morte. É caro ou é barato isto de morrer? Morrer costa barato ou costa caro en función do que queiras elixir. Home, iso xa o supoñíamos. Pero parece que, como sucede na vida, na morte o prezo non deixa de subir. Hoxe botamos contas, así que tomen asento e collan papel e boli porque imos resolver o gran misterio arredor do prezo da morte. Compensa ou non compensa pagar seguro de decesos? Hainas como Carmen, que aínda que non queren pensar moito na morte, son previsoras. Ela leva 50 anos pagando mensualmente o seu seguro e está encantada. A min compensoume moito. Que che inclúe? Arcas, a carroza, a capilla ardente, álbum de firmas, servicio relixioso, 2 coroas de flores, ramo, centro, taxi, autobús de acompañamento, cubre radio, prensa escrita, apertura e peche de sepultura, recordatorios e esquelas. E por todo isto, canto empezaches a pagar cando contrataches? Eu que sei, pagaría 20 pesetas. Agora canto pagas? Ao mes 29 euros. Por 2 persoas? Por 2 personas. Nada mal, entón ao ano, 29 por 12, 348 euros. Carmen paga entón 348 euros anuais polo seu seguro de decesos. E tendo en conta que este prezo cubra 2 persoas, serían uns 174 euros anuais por persoa. Iso sí, a contía mensual non deixa de medrar. Vendo recibos, é que algo sí que subiu nos últimos anos. Temos xustamente de hai 10 anos, o 1 de decembro do 2015, 16,80. Carmen paga entón polo seu seguro 12,20 euros máis que hai 10 anos. Pois Carmen, agora se che parece imos botar contas de a ver canto saliría hoxe en día todo isto que che cobro seguro, pero sin seguro. Iso, Carmen, vostede este atenta que agora imos botar contas de canto nos sairía un funeral completo pero sen seguro, pagando o contado. E para facelo con rigor, imos falar con Moncho, un experto en servicios funerarios, o que lle levaremos o listado dos básicos que tiña Carmen no seu seguro. Temos por aquí cerimonia, elixir entre laica e relixiosa, por aí xa podería variar o prezo, non? Claro, porque aí, querendo ou non querendo cerimonia, poderemos añadir igual uns 200 euros da cerimonia. E entre inhumación tamén e incineración, claro. Claro, porque a inhumación igual pode costar máis ou menos 100 euros, poden cobrar os enterradores, que se se quere incinerar, pois hai que pagar os 400 ou entre 400 e 500 euros que costa a incineración, entonces é un artículo máis que hai que añadir. Vale, logo temos o tema do féretro. Aí é que entre 600 e 5.000 mira se hai unha variación espectacular, non? Lóxicamente, se podes escoller un centro que vale 50 ou 60 euros ou unha corona que vale 200, pois aí é tamén un baremo alto, unha diferencia alta de precios. É o típico, a familia suele poñer unha ou 2 coronas, pero despois hai familias que poñen 5. Chegou o momento de facer entón a comparativa, así que imos dividir a pantalla. Por un lado, se pagamos o noso enterro ao contado cos servizos básicos que nos ofertaba Moncho, sairíanos por uns 3.500 euros. Tendo en conta este prezo, cos 174 euros que pagaba ao ano,
Faríannos falta 20 anos de seguro para chegar a eses 3.500 euros. Tendo en conta estes prezos, agora a pregunta queda no voso tellado. Compensa pagar 20 anos de seguro para cubrir un funeral? Por eso dicíamos que había moitísimos, múltiples factores que poden levar a conta a unha beira do río ou a outra. Pero é verdade que hai que botar contas porque ese momento vai chegar e hai que deixalo todo ben amañadiño, ben arreglado, para evitar que pasen cousas tan tristes como a que